sabedes que para a semana celebrase Samaín. E Samaín é a festa que pon en contacto o mundo dos mortos co noso mundo. E por eso está relacionado co medo. Entonces, hai un tema moi interesante que tamén está relacionado co medo, aínda que non ten que ver directamente con Samaín, que é a historia do Conde Drácula. Entonces, ides investigar que hai detrás, en que consiste, que é a historia do Conde Drácula, algúns xa sabedes algo diso. Entonces, ides investigar sobre iso. Podedes ver que hai, buscade, porque hai unha lenda detrás. Buscade tamén onde se desenvolve esa historia, onde está o castelo do Conde Drácula, en que país, se está en Europa ou está en América. Tedes que investigar sobre eso, en 3 grupos. Entonces, buscades e despois poñemos en común o que atopastes e a ver o que facemos entre todos. A non imos facer? Pois non sei. Mateo, te ocurre se algo? Non sei. Javi, ti tes alguna idea? Eu non, eu tampouco. Marta? A Xel, Yo tampoco sé, pero la verdad es que no tengo ni idea, la verdad, ni idea. Oye, podemos ir á biblioteca? Que razón? Bueno, boas. Imos a empezar o primeiro trimestre e este ano, ademais de traballar a condición física, vou vos propoñer un traballo de investigación. Tedes que buscar información sobre xogos tradicionais galegos. Bueno, chicos, vamos a aproveitar esa hora de ciencias sociais, sí? Entón, como vamos a empezar a traballar co relevo de Europa, vades a ter que facer unha búsqueda de información na biblioteca cos libros que atopedes para facer así unha primeira idea do que vamos a traballar despois na clase. Entonces, vades vos a ter que encargar de aproveitar todos os recursos que temos na biblioteca para empezar a traballar. Sí. Ola, rapaces e rapazas, benvidos. Cada día, nas aulas, vemos como tedes que afrontar moitísimos retos, resolver dúbidas en sociais, situacións de xogo en educación física, crear un conto en lingua, coñecer a un compositor en música, buscar información en ciencias. Temos que aprender a pensar, sí, a pensar. A biblioteca, a través dos contos, da tradición oral, das lecturas de ficción, da poesía, do teatro, a través das lecturas de materiais de divulgación científica, a través das investigacións, ofrece un camiño para que aprendamos a pensar. Aprendemos a pensar cando vemos unha película no cine ou cando escoitamos música. Aprendemos a pensar a través do diálogo, nos clubs de lectura, nas actividades compartidas. Aprendemos a pensar cos retos da aula. A biblioteca escolar abre as portas para vós como un espazo privilexiado para que non perdades a vosa capacidade de asombro, para que aprendades a formular preguntas diante dos distintos fenómenos naturais ou sociais e tamén a procurar as vosas propias respostas. Aquí tedes a biblioteca, aberta dende hoxe para todos e todas. E xa sabedes, vémonos na biblioteca. Ata logo! Ahora que estamos na biblioteca, onde se vos ocurre que podemos buscar? Pois podríamos nos buscar libros. polas estanterías. Polos libros. Vale, bien. Vamos, non? Vale, a ver que hacemos. Mira, topei un. Serio? Sí. Topei un. Como cazamos a Drácula? Drácula. Mira, xa temos información. Sí. Venga. Vale? Vamos a ver. Temos que buscar o que nos mandou
Número 7. Arte, música, deportes, espectáculos. Vamos mirar. Sí, seguramente esté ahí. Habrá algo ahí. Pero seguro. Encontrei un. Anda. Mira, mira. Crismolismo. Enciclopedia de xogos populares. Onde podemos buscar información? Cada libros verdes.